Ben, boas tardes. Gracias por estar aquí en esta xornada sobre a publicidade en galego. Imos comezar, por tanto, benvidos a todos e a todas. Ten a palabra o presidente da Fundación Galicia Empresa, Juan Manuel Tudor. Sí. Boas tardes. Como din, vamos a falar hoxe do que ha sido a progresión da publicidade en galego nos últimos casi 20 anos, falamos hai uns minutos. Entón, isto é a continuidade de diversas accións que tiveron lugar fai moito tempo, promovidas polo Consello da Cultura, con a nosa colaboración en uns casos, como foi o libro Vender en Galego, que é un libro de fai 17 anos neste caso, que foi o fruto de unha preocupación que tiñamos tanto o Consello como os empresarios da Fundación no seu momento por el uso do gallego e a normalización lingüística en sí mesma. O que vimos en aquel momento é que os empresarios en sí mesmos non tiñamos ninguna contraindicación ao uso de galego, pero que en as capas siguientes das compañías sí que existía cierta reticencia sin ter motivo alguno. Entón, para nós era moi importante botar unha man desde o punto de vista de empresario galego en lo que era a normalización lingüística. Visto que ha pasado nestes tempos, vimos que a publicidade era como un rostro visible de la normalización lingüística. Entón, era moi importante que esa visibilidade tivera a máxima repercusión posible. Entón, hoxe, o que veremos nesta xornada é cal ha sido a evolución de la publicidade en galego, que, como poderemos comprobar, ha ido introduciéndose dun xeito moi natural, sin que percole, sin que nos demos cuenta de que hemos pasado dunha época en que non tiñamos publicidade en galego a que a publicidade en galego é tan normal que non nos damos cuenta que estamos percibiendo información en galego. Pero se vamos un pouco a facer historia da publicidade en galego, podemos remontarnos incluso aos finais do século XIX e primeiros do século XX e veremos que temos claros exemplos de que já facíamos publicidade en galego. Temos, por exemplo, unha revista, falando de revistas e publicacións, en Lugo, en 1889, fai moito tempo, así tanto como algunas das normas legais que hoxe temos en vigor, en unha revista chamada A Monteira, facíase publicidade en galego ampliamente para todo tipo de produtos, ferretería, sombrería, barbería, todo. O mesmo ocurría a primeiros do século en outra revista chamada A Nosa Terra, que incluso engadía dibuxos de Castelao na propia revista. Temos moito máis exemplos, por exemplo, a revista Nos, en que predominaban os anuncios en galego, para todo tipo de cousas, e, nese caso, os anuncios en castelán eran a excepción. ¿Vale? Sin embargo, antes, un pouco máis adiante, empezou a predominar a publicidade en galego, e a publicidade en galego era moi testimonial, como podemos ver en unha revista dos anos 1930-1933, chamada Galiza, que se publicaba en Montoñedo. Tamén, se facemos un pouco de zoom a como era fora de nosas fronteiras a publicidade en galego, é prácticamente unha curiosidade encontrar algo. Fixemos un pequeno traballo vendo en América, que é onde temos moitos emigrantes, facendo un zoom sobre Uruguai, Argentina, Venezuela e Cuba, vemos que non hai prácticamente nada en galego, que é normal, por outra parte, pero, sin embargo, antes sí que hai algunhas cosas moi curiosas. Por exemplo, en unha revista de 1912 que chamase Alborada en Habana, dirixida por Roberto Blanco Torres, tiñamos un anuncio dun importador de Ribeiro que tiña o seguinte texto: recomiendo aos gallegos que, se queren tomar bo viño da nosa terra, prueben. Temos outros exemplos moi claros tamén, o mismo director en outro medio, que era La Tierra Gallega, que era outro anuncio dun importador galego de vinos
que tiña un texto parecido. Cando sienta usted morriña, visite esta casa. El recuerdo de la tierra se hace grato y reidor con los productos legítimos del Chan. Temos outros moitos máis, outros pequenos máis, ejemplos máis de sobre todo relacionados con el sector vitivinícola, que debe ser que era el que máis repercusión e máis exportaciones tenía en esos momentos hacia aquellos territorios. En conclusión, el galego funcionaba como un método de confianza, como un código de confianza. Si vamos un poco, seguimos un poco a un lado de dos publicistas, damos un poco para atrás, posiblemente o primer publicista que de xeito internacional tivo repercusión foi o anuncio de Cinzano, aquel diseño gráfico que fixo Luis Seoane en 1952. E dende ese momento foi evolucionando moito máis. Hoxe en día tenemos grandes compañías de publicidade en Galicia, incluso unha delas moi recoñecida como é BAP Conde, cuyo presidente, que é Miguel Conde, din outro día en unha reunión que tivemos unha frase que sorprendeu-me, porque él ten a opinión de que cabe perfectamente na publicidade o castrapo, pero non o castrapo dende o punto de vista de desafiar as consideraciones académicas, sino dende o punto de vista de que é un rexistro lingüístico máis que podemos utilizar na publicidade. Si falamos da nosa fundación, a Fundación Galicia Empresa, nos en 1995 participamos nunha campaña de publicidade da Radio Galega da Televisión de Galicia, na cual fixemos varios spots, todos eles feitos con imaxes de arquivo. Lembramos especialmente unha que din o seguinte: en alemán mercamos perfección, en inglés mercamos clasicismo, en francés mercamos elegancia e sofisticación, en italiano mercamos diseño, en galego vendemos calidade, e a nosa lingua é a mellor marca de confianza. En fin, que vemos que temos feitas algunhas cousas que nos últimos anos a publicidade ha variado moito, moito en positivo, e que se fai moita máis publicidade en galego que o que se fixo nos anos da época do franquismo. Por outra parte, para pechar, quero agradecer á Consellería a oportunidade que nos dio de poder participar nestas xornadas, por suposto ao seu presidente Ramón Villares, tamén a Xosé López e a Rosa Añeiros por a súa participación en que todo isto se sea posible hoxe, e espero que teñan moita productividade estas xornadas. Moitas gracias. Moitas gracias. Tengo agora a palabra o secretario xeral Valentín. Moi boa tarde. En primeiro lugar, permítame saudar aos meus compañeros de mesa, José Manuel Sánchez Pradós, presidente da Fundación Galicia Empresa, e a Xosé López, e a todos os presentes por darme a oportunidade de facer esta moi breve locución, que vai ser de saúdo e de ánimo máis que nada, para abordar un tema que nos parece fundamental dentro do punto de vista do proceso de normalización lingüística. Toda lingua ao longo da historia, todas as linguas existentes no mundo van moi estreitamente ligadas á vitalidade e á potencia que poida demostrar a economía do pobo que a fala. Por lo tanto, o sector socioeconómico, entendido nun sentido amplo, é fundamental á hora de establecer as liñas directrices polas que queremos buscar un futuro para a nosa lingua, para o galego. E dentro deste sector socioeconómico, a publicidade, todos sabemos que hoxe, na sociedade
de economía de mercado na que nos movemos, na que os fluxos de información cada vez circulan con máis rapidez, na que os inputs publicitarios cada vez teñen que ser máis precisos, máis en menos tempo e máis efectivos, pois é algo fundamental. Se queremos falar de economía, estamos falando de vendas, estamos falando de mercado, estamos falando de publicidade. E a publicidade é un dos aspectos que dentro de todo entramado socioeconómico máis lingua contén tamén, porque a publicidade sempre hai que facela cunha mensaxe, cunha chegada e cunha pegada que se fai normalmente a través das palabras, tamén a través da imaxe, do son e de outros medios. Neste sentido, o galego aquí ten moitísimo que contar e ten moitísimo que dicir, non? E a Fundación Galicia Empresa é unha entidade que leva traballando dende o ano 93 e sabe moito disto. E as obras de referencia que se fan, a que fai mención na convocatoria do curso Publicidade en Lingua Galega e Vender en Galego, son dous clásicos para todos aqueles que nos preocupamos pola sociolingüística do país, non só polas técnicas de publicidade. Transcorridos os anos, evidentemente, a situación é outra. O presidente antes falábanos de sectores como, por exemplo, vitivinícola, onde se ten andado moitísimo. Calculamos que hoxe aproximadamente o 70% dos viños que se producen en Galicia, unha das industrias que máis expansión tivo dentro do que é a producción, agraria, pois o 70% dos viños son de Galicia están etiquetados en galego. Lévanos a cadar fitos como que, por exemplo, o viño co que Obama rega a súa mesa o día da Cea de Hispanidade é un viño peza do rei etiquetado en galego e elevado en de Galicia, non? Polo tanto, isto fainos pensar en que o galego danos confianza, danos proximidade, danos denominación de orixe. Por iso é tan importante no sector vitivinícola, porque todos desconfiaríamos de un viño que nos dixeran que era de Burdeos se ven etiquetado en inglés, ou todos desconfiaríamos dun vodka que ven etiquetado en italiano ou dun whisky que ven etiquetado en portugués, aínda que sexa o mellor whisky do mundo. Por que? Porque aí a lingua marca procedencia, marca orixe, en este tipo de produtos que estamos falando é moi importante. Consideracións tamén temos que ter a hora de ver os ciclos económicos como funcionan con respecto á lingua. Moi curioso está, por exemplo, algo que non se nos escapa, calquera persoa que teña o mínimo de sensibilidade a hora de observar os cambios lingüísticos, como as principais entidades financeiras de Galicia non eran as que máis uso facían do galego, curiosamente, ata hai moi pouco tempo. Era unha entidade catalana a que tiña os usos do galego máis elevados. En canto, estas entidades tiveron que fusionarse, pasar un proceso bastante complicado de aproximación e de buscar o mercado de proximidade, a súa publicidade pasa a ser toda en galego. Isto seguramente non é por unha causa puramente lingüística, ni siquiera de sensibilización de orixe da procedencia da súa clientela, senón por fidelizar esos potenciais clientes de proximidade e buscarono así, non? A través da lingua, por cantidade, e supoño que o deseño da súa publicidade seguirá estando ao cargo das mesmas persoas. Pero o proceso de crise por a que teñen que pasar fixo reflexionar, por exemplo, por un cambio lingüístico. Outras moitísimas cousas que podemos apuntar e que deberían ser o xa de todo o debate, estou seguro que nesta xornada aquí poden ou deben ou se queredes que saia, non? Que dos tres aeroportos de Galicia, dos catro aeroportos que operan en Galicia, o único que fai publicidade en galego é o que non está en Galicia. Dos tres aeroportos de galego, ningún fai publicidade en galego, o único que fai publicidade en galego é o aeroporto do Porto. Todo isto fai tenos que facer reflexionar sobre a técnica de marketing, de fortalezas e tamén de prexuizos que siguen existindo sobre a lingua e as posibilidades que temos, evidentemente, nestes anos andívose bastante, como antes decía José Manuel Sánchez, pero hai moitos sectores que te presentan ainda eivas moi, moi considerables, non? Aí, pois, terán que falar os publicistas, como non, os entendidos, os especialistas tamén en finanzas e tamén en lingua. Polo tanto, estamos falando dun sector que transversalmente ten que merece a análise e a reflexión profunda de varios de especialistas de natureza moi distinta, como digo. Todo ilo para completar ese sector cuarto do Plan Xeral de Normalización Lingüística que establece as liñas directrices e que, en moitos casos, pois non pode
reflectir a realidade de hoxe en día, a aparición, por exemplo, das novas tecnologías, das redes sociais, pois fixo que avanzáramos moito neste sentido, cando o plan non o podía prever, porque evidentemente daquela prácticamente nin existían ou tiñan, en todo caso, estaban comezando nun estado moito máis primixenio e non tiñan importancia que ten hoxe. Por lo tanto, felicitar e dar os parabéns outra vez á Fundación Galicia Empresa, que sigades traballando, que poidamos seguir colaborando e contando coas vosas achegas e todo o ánimo do mundo e que esta xornada, que seguro que vai ser do máximo nivel de aproveitamento para todos e todas as asistentes, que sexan, que teñan continuidade e que poidamos contar cun foro de opinión, de debate e de análise de algo tan importante como é a publicidade en galego. Moitas gracias e moi boa tarde. Gracias. Ben, eu moi brevemente, en nome do Consello, agradecerlles a súa presencia e, en primeiro lugar, disculpar a ausencia do noso presidente, que el gustaría de estar aquí, pero as cuestións saben que os cargos teñen cargas e a súa axenda pues, tuvo que sufrir unha modificación e, por tanto, non pode acompañarnos, aínda que lle gustaría, por tanto, pediunos que lles transmitiramos esta mensaxe. Quero aproveitar tamén para celebrar que se poida promover esta xornada no Consello, case 20 anos despois de que se apadriñase desde esta casa a primeira iniciativa e máis de 15 anos despois de iniciar esa colaboración coa Fundación Galicia Empresa. E, por tanto, creemos que é un momento de poñer en común ideas, ver aspectos que nos poden resultar útiles de cara ao futuro, porque o Consello que busca e pretende é alimentar ese humus favorable á publicidade en galego, igual que a comunicación en xeral en galego, pero neste caso concreto esta técnica de comunicación social, ver como se pode promover, incentivar, e desde logo que, na medida en que tamén conseguimos incentivar o uso social, que se aplique nestes ámbitos e que resulte moi útil para todos nós. Quero agradecer especialmente en nome do Consello a colaboración da Fundación Galicia Empresa, no nome do seu presidente e de toda a súa directiva, para poder organizar esta xornada, participar e agradecer tamén a súa presencia, igual que agradecer en nome do Consello a presencia do secretario xeral, tanto pola súa participación neste acto, como pola colaboración para estas iniciativas que se promoven desde esta casa. Sin máis, benvidos, desexar que a sesión resulte útil, que nos permita facer unha pequena radiografía de onde estamos e hacia onde podemos ir para outras iniciativas que no futuro, a bon seguro, se tratarán de poñer en marcha e, desde logo, o Consello intentará que así sexa. Damos, por tanto, inaugurada esta sesión e, de seguido, pídolles que nos ausenten porque teremos xa a conferencia inaugural, que será a conferencia do profesor doutor Alberto Pena. Moitas gracias por estar aquí, benvidos e benvidas a todos. Ben, boas tardes. Eu participara hai 17 anos naquela primeira colaboración entre as institucións Fundación Galicia Empresa e Consello da Cultura de Galicia. Como está explicado na convocatoria, no folleto de convocatoria do seminario, naqueles momentos tratábase de animar. Hoxe, o labor de animar sigue pendente, pero está tamén o de revisión. Entendemos, así está montado este seminario para hoxe, que interveñen na publicidade en galego varios elementos.
Está o aspecto lingüístico, que estará presente hoxe na mesa. Está presente o aspecto, o compromiso dos medios, o compromiso tamén das empresas de publicidade e o compromiso tamén das empresas. Escuitaron a Juan Manuel Sánchez Padrós, secretario xeral de ERRE, que non sendo galego, preside a Fundación Galicia Empresa, que se explica polo seu compromiso coa lingua galega, fala en galego e a publicidade de ERRE faz íntegramente en galego. Pero, para facer a revisión e a reflexión seria sobre o tema que nos ocupa hoxe, é imprescindible a cobertura desde o lado científico. E iso é o que nos vai dar hoxe na inauguración Alberto Pena, xornalista, doutor en Ciencias da Información pola Complutense de Madrid, é profesor titular hoxe de propaganda de Historia da Propaganda e da Publicidade na Universidade de Vigo. E, ademais, destes datos que lle dan autoritas para falar da maneira científica que nos interesa a nós, pois ocupou unha parte importante das súas investigacións o tema da publicidade en galego. Entón, consideramos que é a persoa ideal para dar arrancada a este seminario e darte o marco científico importante que nos pode decir en que momentos pasamos e en que momentos estamos. Cando queiras. Boas tardes, gracias, Paulino. Antes de nada, quero agradecer ao Consello da Cultura Galega o convite. Quero agradecer tamén aos coordinadores, o propio Paulino Novo e José López. Quero agradecer a presenza do secretario xeral de Política Lingüística e quero agradecer a iniciativa da Fundación Galicia Empresa e ao seu presidente en particular por estar aquí, por sacar adiante, por apoiar esta aproximación ao mundo publicitario en Galicia. Ben, eu non sei se son a persona máis axeitada para falar sobre a publicidade galega, porque se ben é certo que eu levo facendo desde finais dos anos 90 relatorios para o Consello da Cultura Galega con máis ou menos acerto, non estou completamente especializado no que é a publicidade galega, non? Porque, bueno, non sei se mal ou ben, pois me dedico tamén a outras líneas de investigación, esta é unha delas, pero hai máis persoas, non? De feito, logo van a vir outros conferenciantes que seguramente consigan aprofundar moito máis do que eu poida facer aquí nesta primeira intervención, non? Por tanto, agradecido pola honra de estar intervindo en primeiro lugar, pero a miña aproximación pretende ser xeral, pretende ser epidérmica, pretende aportar un conxunto de datos para termos, digamos, unha primeira idea do que é a publicidade en Galicia, non exactamente a publicidade en galego, senón a publicidade como sector en Galicia, pero non é, digamos, todo detalle da fotografía, non? É importante, antes de iniciar esta exposición, que teñamos en conta que a publicidade en Galicia é un fenómeno que se insere dentro do fenómeno publicitario español e dentro do fenómeno publicitario global, internacional. Por tanto, non é unha burbulla a publicidade na nosa comunidade aillada, donde se desencadena un conxunto de fenómenos autónomos e completamente separados do que acontece ao noso redor, non? A publicidade en Galicia está, por tanto, en moitos sentidos sometida ás mudanzas que se están producindo na estrutura mediática de España nacional e na estrutura mediática internacional. E é justamente con esa perspectiva que vou intentar darlle sentido á miña intervención, non? Unha intervención que vai a ter catro aspectos esenciais, ou tres aspectos esenciais, mas unhas conclusións que son, primeiro, un contexto, donde tentarei facer unha chega á situación actual do mercado publicitario a traverso de dous ou tres datos relevantes. Logo, vou tentar facer unha radiografía estatística da publicidade en Galicia a partir de un conxunto de elementos do sector. E logo vou a centrarme, digamos, no que quizáis esa o obxecto de estudo desta xornada, que é o uso do galego no discurso publicitario, non? Ben, en primeiro lugar, para achegarnos o que é a publicidade en Galicia, temos que ter en conta, evidentemente, como decía anteriormente,
as cifras macroeconómicas, as cifras macro do sector publicitario en España, non? E eu quería aportar en primeiro lugar esas cifras macro a partir de a referencia do PIB e de como evolucionou nos últimos 6 anos, non? Pero tendo en conta, sobre todo, que no 2007, como se apunta aí en vermello arriba, no 2007 se acadou en España o máximo, a máxima cifra de investimento publicitario con 16.108 millóns de euros, o que significou o 1,53% do PIB. Desde entón, até hoxe, até os últimos datos que temos do 2013, a mingua chegou a 1,03%. Por tanto, houve unha caída moi relevante, unha caída maior do 60% do investimento publicitario total. Unha caída moi significativa que se conseguiu amortiguar no ano 2010 con un liseirísimo ascenso con respecto a 2009, pero que foi un espellismo, porque a caída foi brutal ao longo de todo este período. Até o ano 2007, o investimento publicitario en España, tamén en Galicia, por suposto, aumentou. E aumentou moitas veces tamén de carácter, con un carácter conxuntural ao calor de algúns acontecementos mediáticos importantes, como foi, por exemplo, aquí en Galicia, o Xacobeo, que tivo pues, fixo subir moitísimo o investimento publicitario pola aposta, digamos, estratégica en comunicación persuasiva da Xunta de Galicia, e outros tipo de acontecementos que puderon, digamos, conxunturalmente variar, non? Pero a tendencia é a unha caída moi sostida, prolongada, ate os nosos días. Aínda que as previsións actuais, cara a 2014-2015, indican por parte das empresas especializadas do sector que haberá un incremento neste ano de aproximadamente un 0,6% no investimento publicitario e no 2015 probablemente se chegue a un 3%. Pero son simplemente análisis prospectivas que queda por ver se efectivamente iso se consolida. O que sí é certo, a partir da observación e do intercambio de ideas con algúns medios de comunicación e con algunhas informacións que están saindo neses propios medios, é que parece ser que xa agora se está detectando un incremento do investimento publicitario con respecto ao 2013. Pero falta por ver ao final do ano se iso se reflicte nunha cifra que poida facer incrementar eses 10.461 millóns de euros, que é a cifra total de investimento que houbo no ano 2013. Por tanto, esta radiografía, digamos, macroeconómica nos aproxima á realidade galega tamén dun xeito, pois, dun xeito crítico, non? O sector da publicidade en Galicia se atopa nunha situación, digamos, que non é ni moito menos a desexable. E esta reducción brutal do investimento publicitario ten unhas consecuencias terribles para o sistema mediático galego. Como moi ben sabe o profesor López, non, que analiza polo miúdo todas estas cuestións. Nos últimos tempos, debido sobre todo justamente a esa mingua do investimento publicitario, desapareceron medios tan importantes como o Xornal de Galicia, medios en galego, ou que publicaban en galego, non? Grande parte dos seus contidos. O Xornal de Galicia, Galicia Hoxe, ou o histórico A Nosa Terra, e tamén o periódico de información local A Peneira, que non deixaba de ser un periódico tamén con certa relevancia porque estaba íntegramente publicado en galego. Xustamente por esta incidencia tan, digamos, relevante nesa reducción dos medios do investimento e a desaparición de medios de referencia como estas cabeceiras que acabamos de citar, entre outros medios digitales como Vieiros, Xeración e outros que tamén estaban consolidados, naceu a Asociación de Medios en Galego que ten entre os seus cometidos, así figuran os seus estatutos, o cometido de tentar proteger os medios ao traverso de medidas que reivindiquen, digamos, maior protección para este tipo de cabeceiras ou de medios de comunicación en xeral. A Asociación de Medios en Galego naceu hai un ano e medio, creo, 2 anos, está integrada por 13 medios de comunicación escritos ou emitidos en galego e pretende, digamos, evitar esta sangría, non? Que a reducción de investimento publicitario por parte dos anunciantes, sexan públicos ou privados, pois aboque a moitas destas empresas de comunicación a súa desaparición.
Evidentemente, esta dura consecuencia que está a ter a crise económica o traverso de investimento publicitario nos medios de comunicación reducindo os seus ingresos, se xunta con outra crise paralela, non menos importante, que é a mudanza de modelo de negocio. Pasamos dun modelo de negocio clásico que poderíamos catalogar como un modelo analóxico ao novo modelo digital, ¿no? A revolución digital na que estamos agora mergullados e que obriga a gran parte dos medios a adaptárense a este novo contexto e adaptárense nun momento en que teñen dificultades para se financiaren. Non só a traverso de investimentos publicitarios, senón tamén a traverso dos bancos que non lle prestan dinheiro. Por tanto, teñen os grifos pechados da economía e ven que teñen que facer cambios para, de alguna maneira, conseguir atrair novas audiencias e conseguir posicionarse de tal maneira que poidan seguir sobrevivendo, non? E algúns medios están intentando reubicarse estratégicamente neste mercado, abrindo plataformas web, no caso da prensa, que lle permitan captar anunciantes online, pero non todos están conseguindo facer iso, non? E no caso de Galicia en particular, máis centrado na creatividade publicitaria, se está observando, por exemplo, que as axencias de publicidade galegas están, digamos, tardando bastante en incorporar ás súas plataformas digitais un discurso verdadeiramente digital e unha formación e unha dinámica de traballo verdadeiramente digital para responder ao reto de moitos anunciantes, non? E poder, de alguma maneira, ofertar servicios nese eido. De feito, hai moitas axencias das cento e pico axencias de publicidade galegas que non están nas redes sociais, aínda hoxe, que non están traballando as redes sociais para captar anunciantes, non? O sea que, digamos, estes cambios, os cambios que está traindo a revolución digital están afectando en conxunto a todos os medios de comunicación, aos anunciantes e ás axencias de publicidade que traballan na produción creativa dos anuncios, non? Por tanto, estamos nunha situación realmente, realmente complicada, non? Pero vamos a ver agora que significado ten a publicidade para os anunciantes en Galicia a partir desta gráfica, non? Si vemos, esta é unha gráfica do ano 2007 que é xusto antes da xunto antes ou no inicio da crise económica. E esta é unha gráfica que pretende que mide o investimento medio por anunciante e por comunidade. E xusto no inicio da crise, Galicia estaba no antepenúltimo posto de investimento publicitario por anunciante con aproximadamente 20.000 euros por anunciante e ano, o que é, evidentemente, unha cifra paupérrima se a comparamos coa media nacional, que é de 150.625 euros por anunciante e ano. En Galicia, en total, hai 3.294 anunciantes registrados nese ano. Actualmente, evidentemente, son moitos menos e actualmente a cifra baixou dos 20.000 euros. Que quere decir isto? Pois quere decir que se hai pouco investimento en publicidade, que non gasto investimento realmente, porque a publicidade é un investimento, non é un gasto, como pensan moitos anunciantes, pois, por un lado, o sector publicitario non se desenvolve, por outro, os medios non consiguen financiamento e, por outro, ademais, as empresas galegas, en calquera dos seus sectores, non consiguen medrar ou medran con máis dificultade, non? Hai unha consecuencia lógica. Por tanto, o desenvolvemento, a falta de desenvolvemento no investimento publicitario se corresponde coa falta de desenvolvemento da economía galega en outros sectores, non? Unha cousa leva a outra. Outro dato importante, outro dato radiográfico que nos permite, digamos, saber onde se atopa o sector publicitario galego. Este é un cadro das 25 empresas, dos 25 anunciantes que máis invisten en publicidade en Galicia xusto nos anos previos á crise, no ano 2003, 2004, 2005, que foron anos de forte crecemento. E aí vemos, digamos, pois as cifras que atinxían empresas como Pescanova, que atinxía no ano 2005 os 5 millóns de investimento,
Asunta de Galicia, 3.604.000, Rianxeira, 2.300.000, Caixa Galicia, 1.600.000, Caixa Nova, 1.400.000, Adolfo Domínguez, 1.200.000, casi 300.000, Conserveira Celta, pouco máis de 1 millón de euros, e así por diante. Pero se vemos, justamente, distinguidas con esa cor vermella, os primeiros postos, veremos que varias desas empresas investidoras en publicidade en Galicia ou desapareceron, como pode ser Caixa Galicia, Caixa Nova, ou entraron nunha fase de crise que as levou a reducir drásticamente o seu investimento publicitario, non? O que levou, evidentemente, pois, a reducir a cifra macro de investimento publicitario en Galicia. E a Xunta de Galicia e a Televisión de Galicia en particular, que son as dúas institucións públicas que máis invisten e investían en publicidade antes da crise, pois igual. E se estes dous anunciantes clave públicos non manteñen a súa cifra de investimento en algúns medios de comunicación, en particular en prensa, esos medios de comunicación terán moitas dificultades para sobreviver. É dicir, que hai medios de comunicación en Galicia que dependen de investimento publicitario da Xunta de Galicia e da Televisión de Galicia en particular. Podríamos facer un desglose con outros casos máis particulares, pero a Xunta e a Televisión de Galicia, que fan unha distribución e investimento publicitario bastante transversal e bastante espallado, sosteñen ou axudan a soster a varios medios de comunicación. E nesta relación de empresas, en xeral, moitas delas, en xeral tamén digo, porque non teño os datos exactos a día de hoxe, reduciron moito ou sensiblemente os seus investimentos publicitarios. Pero no caso das que figuran en vermello, como xa dixen, nos primeiros postos, reduciron drásticamente, en algúns casos, a décima parte do que viñan investindo aquí. Por tanto, bueno, falamos dunha situación a día de hoxe, pero sí o ano 2013, que son os últimos datos que se dispoñen, bastante mala, non? Bastante negativa. Outra radiografía, outro cadro que nos axuda, digamos, a entender tamén cal é a situación da producción publicitaria, non? Da producción creativa da publicidade, por parte das axencias de publicidade. Aquí aparecen as 10 axencias de publicidade xeral de referencia en Galicia, que facturan máis de 1 millón de euros, encabezadas por o grupo Bad Conde, non? Xa citado anteriormente polo presidente da Fundación Galicia Empresa como unha das empresas con máis proxección, non son Galicia, sino nacional e internacionalmente, pero aí están Masán, aí están Intermediarios de Comunicación, JJ del Río de Vigo, Anónimo Publicidade de Vigo, Verbas Publicidade de Cambre, Estudio Carreira, entre outras, non? En publicidade exterior hai unha empresa que destaca bastante tamén, que por toda a publicidade, todas elas por riba do 1 millón de euros. Hai máis, evidentemente, logo referireime á atomización do sector publicitario en Galicia, que está moi atomizado, pero simplemente quería destacar, digamos, cales eran as cifras de negocio nos anos previos á crise, 2005-2006, donde aparece é o número de empregados. Como vemos, Bab Conde é a que máis empregados ten entre as axencias de publicidade, con 32 nese momento, en 2005, logo aumenta nesa fase ascendente de negocio antes da crise, aumenta a 42, hai outras que manteñen igual o número de empregados ou incrementan un ou dous, pero vemos que é unha situación, digamos, bastante bollante, non? A R é a rendabilidade e tiña unha rendabilidade de todas elas, pois bastante boa, non? En xeral. E aquí vemos a continuación, digamos, un conxunto de 30 empresas que traballan tamén coa produción publicitaria, pero en diferentes eidos. Non son axencias creativas propiamente moitos delas, sino que poden ser empresas que imprimen publicidade, pero que están especializadas na impresión de publicidade, na produción de publicidade de empresa, como poden ser, por exemplo, imprentas, non? Pero imprentas que fan publicidade de empresa especializada, de calidade, non? E aí temos moitas delas que pasan do 1 millón de euros, en total son 30 e tantas as que superan o 1 millón de euros de facturación. E algunhas, como STD Multiopción, pois chega a ter 179 empregados, que non está nada mal neste sector, non? É unha imprenta enorme, traballa con moitísimos soportes impresos especializadamente e consigue, pois, desenvolver un traballo para
non só aquí en Galicia, senón para moitas empresas foráneas, non? E logo, pois, vemos que a maioría son empresas de tamaño pequeno, con unha rendabilidade, pois, aceptable en xeral, todas elas, nese período 2005-2006, previo á crise, teñen beneficios, e casi todas elas, pois, consiguen, bueno, casi todas non, pero moitas consiguen seguir incrementando a cifra de negocio. Vexamos agora no caso das principais axencias publicitarias galegas por ingresos, unha comparativa de 2008-2009, que foi un período especialmente crítico. O ano 2009 foi crítico para as axencias de publicidade porque foi un ano onde caíu moito investimento publicitario. Como vemos, no caso do grupo Babconde, pasou de facturar 10 millóns no 2008 a facturar 7, descendeu un 27%, que non é nada despreciable, tamén descendeu moitísimo un 35,74% de información e comunicación local, Ecovigo Publicidade, que é unha empresa bandeira de Vigo, descendeu un 44,24% de facturación publicitaria, pero houve outras que, en cambio, conseguiron incrementar, non? Ben porque tiveron un contrato xugoso, un contrato importante con algunha institución pública ou privada, algún anunciante, e ese ano conseguiron unha boa facturación, ou ben porque viñan tendo unha carteira de clientes que lle permitía soster no tempo esa facturación, non? Estos son datos do informe Ardán de 2010. E, según datos do informe Ardán de 2012, os máis recentes que temos, se contabilizan 132 axencias de publicidade en Galicia, incluindo as axencias de servicios plenos, como citaba anteriormente, o sea, incluindo non só as que se dedican a tarefas puramente creativas, incluindo outras que só fan impresión, que poden ser, digamos, dedicadas a artes gráficas publicitarias, pero que son, en total, 132. En 2007, antes da crise, había 133. Que quere decir isto? Que desapareceron moi poucas. Desapareceron algunhas e apareceron outras novas. Pero se mantén o número, se mantén a atomización. Hai que ter en conta que Galicia representa a cuarta parte do número total de axencias publicitarias que hai en España. O que demostra que hai, digamos, un minifundismo grande no sector das axencias publicitarias, non? E están bastante espalladas polo territorio galego. Certo é que están concentradas en Coruña e en Vigo, como é lóxico, tamén aquí en Santiago, pero hai bastantes axencias en Lugo, na provincia de Lugo, bastantes axencias en Ourense tamén, e, por suposto, en diferentes concellos de Coruña e de Pontevedra. E en este cadro que vemos aquí, de 2012, con cifras algunhas que son de 2010, porque recolleu os datos bastante, non dispuña de datos moi actuais cando se fixo a elaboración de datos no informe Ardán 2012, aquí vemos que os ingresos de Babconde volveron a medrar con respecto a 2009, que caíra a 7 millóns, medrou a 9 millóns, o sea, ascendeu un 7,67%, e outras tamén ascenderon, non? A loxia media ascendeu en rendibilidade ascendeu un 13,76%, e houve algunhas caídas notables, pero digamos que hai unha certa sostenibilidade, conseguiron de alguma maneira zafarse do temporal, non? Do temporal da crise económica, porque aínda sigue habendo 20 e tantas empresas que facturan máis de 1 millón de euros, o que é algo relevante, non? Tendo en conta que estamos aquí neste período tamén, 2010-2012, dentro da propia crise, non? En anos que foron de caída no investimento publicitario global e tamén aquí en Galicia. Malia isto, justamente, malia a situación de crise, hai en Galicia pois algúns creativos publicitarios que comezaron a ter un nome, que comezaron a ter unha proxección nacional e internacional con premios, que comezaron a ter un recoñecemento. E incluso aquí houve unha revista non moi coñecida, pero unha revista especializada, coñecida nos medios publicitarios, que é Imagen e Comunicación, que fixo un ranking varios anos, en varias edicións, dos mellores creativos publicitarios de Galicia, ranking feito polos propios creativos publicitarios, donde Miguel Conde, de Babconde, aparece en primeiro posto no ano 2007, cando se fixo este ranking, e tamén no ano 2006. E aparece Carlos Prado, de Covigo, e a cabeza de Román Pereiro, de Canal 1,
Luis Alcántara, de Alcántara y Partners, Jacobo Cabeza, de JJ Comunicación, Jaime Conde, de 4 IDCP, entre otros, ¿no? Es decir, hay xa creativos publicitarios que teñen un certo renome, que comezan a recibir recoñecementos por parte de asociacións e de organismos do sector a nivel nacional e que, por tanto, comezan a convertir ao sector galego nun sector, digamos, demandado por anunciantes de fora de Galicia. No caso de Ponte, ten contratos de fora de Galicia e hai outras que tamén os teñen, ¿no? Non só traballan con anunciantes galegos. Ben, en relación co uso do galego na publicidade, bon, aquí poderíamos facer un análise a varios niveles, non? Un análise sociolóxico, un análise incluso psicolóxico, poderíamos facer un análise de carácter político, de política lingüística, ¿no? Poderíamos facer un análise, bueno, facer un estudio cuantitativo, pero bueno, eu simplemente vou a facer unha aproximación cualitativa, ¿no? Unha aproximación cualitativa moi, moi, moi epidérmica, paradigmática, para que podamos comprender un pouco a dimensión do fenómeno do uso do galego na publicidade. Como xa se dixo anteriormente por parte do presidente da Fundación Galiza Empresa, o uso do galego na publicidade mudou moito nos últimos 20, 30 anos, creceu. O sea, basta con observar os medios de comunicación, a evolución que seguiu o galego neses medios, vemos que hai cada vez máis anunciantes que se deciden a apostar polo galego. E non o fan única e exclusivamente por compromiso ideolóxico ou compromiso de carácter político ou por unha cuestión de identificación cos valores de Galicia. O fan porque creen que realmente é rendible, que é eficaz, eficaz comercialmente. E hai cada vez máis comerciantes, máis anunciantes que apostan polo galego justamente porque consideran que desde o punto de vista da estrategia publicitaria o galego é eficaz. E por que é eficaz o galego? Bom, pois aquí poderíamos, digamos, entrar no terreo do psicolóxico, non? Poderíamos aquí facer un estudio sobre o perfil non da audiencia, sino das audiencias e ver por que un determinado público responde o galego mellor que outros e porque o castelán pode ser máis eficaz en determinados contextos ou para determinado perfil de empresas que tamén. O caso é que vendo con perspectiva histórica a autonomía de Galicia, o Estatuto de Autonomía permitiu que houvese unha normalización do galego, que se falase cada vez máis galego, que se utilizase cada vez máis galego por parte dos medios de comunicación e, por tanto, que se crease tamén unha audiencia en galego. Unha audiencia que máis facilmente se identificaba coas mensaxes comerciais, ¿no? E, ainda que houve unha certa timidez por parte de moitos anunciantes, incluso algúns deles, poderíamos aquí entrar naquilo que se chama auto-odio, ¿no? Incluso algúns deles considerasen que o galego podería desprestixiar a súa publicidade e non optaron por non apostaron polo galego, vemos que numéricamente ao longo do tempo houve máis empresas que creron no galego, que o galego comunica, que o galego suscita confianza, como apuntou o secretario xeral de Política Lingüística, que o galego é símbolo de autenticidade, que o galego facilita a identificación cos valores culturais propios autóctonos, que o galego, ademais, crea unha relación moito máis seductora co audiencia, co potencial consumidor, que o galego, por tanto, é unha lingua que acaba por convertir o producto galego, nun producto, digamos, desexable, nun producto que pode aportarlle non só a calidade necesaria para o valor de uso, digamos, do producto que se compra, sino, sobre todo, o valor emocional, ¿no? Que non é un valor despreciable,
o valor emocional que está en cada producto que un adquire, non? Ese valor que se asocia, pois, a unha compra comprometida coa miña cultura, a unha compra que me achega aos meus valores culturais, a unha compra que me identifica con o que crea unha identificación coa idiosincrasia como povo ou como cultura, non? Por tanto, esta xa é unha consideración persoal. Eu creo que os anunciantes galegos que renuncian ao emprego dos símbolos da cultura galega perden unha oportunidade de reivindicar os rasgos de autenticidade e diferenciación dos seus produtos a través de unha serie de valores engadidos que poden aportar todos os símbolos da idiosincrasia galega. Entre os consumidores galegos, a galeguización das mensaxes comerciais facilita, sen dúbida, a identificación co produto. Pois se produce esa complicidade necesaria para poder finalmente tomar a decisión de compra, non? O caso paradigmático que vemos aquí nesta diapositiva do uso da publicidade en galego é o caso de Galicia, que todos coñecemos porque tivo un gran impacto, non? E aí porque ademais utilizou valores culturais galegos e porque ademais utilizou como bandeira, digamos, da propia marca un eslogan que nos traslada justamente a esa a esencia do que somos, non? E por eso utilizou este eslogan que di vivamos como galegos, non? Sintámonos orgullosos de ser galegos, non? E funcionou moi ben. A Gadisa foi moi ben. Cando comezou con esta campaña, creo que foi no 2007, incrementaron, temos aquí o xefe de marketing de Gadisa, hoxe, non? Ao final non pode estar. Ah, non pode estar. É unha lástima, porque el podría confirmar isto con detalle, non? Con cifras exactas. Gadisa incrementou as súas vendas a partir desta campaña, notablemente, e Gadisa seguiu apostando por ese tipo de campaña, evidentemente cambiando o formato para seguir, sorprendendo ao potencial consumidor e para seguir innovando, non? A última, se non me lembro mal, utiliza como eslogan se chove que chova, pero, digamos que o formato matriz é vivamos como galegos, con escenas que catapultan, digamos, a marca a un escenario internacional con unha ambición global. Non somos só, digamos, paletos que reivindicamos a cultura do noso povo, sino que aspiramos a proxectar as nosas ideas, os nosos valores, a nosa cultura internacionalmente, porque Galicia é unha comunidade do mundo, non? Porque é unha comunidade emigrante, non? E Gadisa botou man da axencia Bab Conde para diseñar esta campaña creativamente, e que foi difundida en diferentes medios, en diferentes soportes audiovisuais e impresos, con grande éxito. Con grande éxito incluso profesionalmente. Houve premios a esta campaña, houve varias asociacións que premiaron a campaña, e, portanto, houve un recoñecemento que, digamos, creou unha resonancia maior sobre o valor do uso dos valores culturais galegos na publicidade, non? E Bab Conde conseguiu, ao mesmo tempo, convertirse nunha axencia de referencia para deseñar campañas con este mismo formato, non? De feito, Bab Conde, pois, hoxe, é unha das axencias de publicidade galegas con máis valores, con un mellor posicionamento no mercado publicitario galego e incluso español, ou é a mellor axencia de publicidade galega dentro do mercado español, mellor posicionada, e é unha axencia que soubo, digamos, ler moi ben a filosofía da empresa Gadis, a filosofía da súa estrategia empresarial e levala, digamos, o campo cultural galego para tratar de conectar coa audiencia. Iso é o que é necesario, non? Por parte dos creativos publicitarios en Galicia, que saiban captar ben cal é a filosofía, a estrategia empresarial do anunciante e leválo, digamos, ao discurso creativo con valores culturais de Galicia que convirtan ese producto galego, nun producto auténtico, nun producto de calidade, nun producto que proxecta uns valores, uns rasgos diferentes. Porque a única maneira que ten o mercado productivo galego de posicionarse nacional e internacionalmente é utilizar os valores propios, que é o que lle dá verdadeiramente valor aos seus produtos, valor engadido, non? É utilizar os rasgos específicos da cultura galega en cada un dos sectores, o vinícola, o marisqueiro, da pesca, o do agro, calquera que sea o sector e calquera que sea o producto, lo que se trata é de rescatar de cada producto
os valores que o vencellan con Galicia, conectalo coa filosofía, coa estrategia do anunciante e tratar de proxectalo internacionalmente, porque é a mellor maneira, creo eu, de diferencialo nesta sociedade global, non? Ben, o caso de Galiza é o caso paradigmático, pero houve moitos máis, hai moitos máis que poderíamos citar, non? Casos, digamos, históricos ou, digamos, cunha historia, cunha certa historia recentes de Galicia, pois teríamos o Balneario de Mondariz ou a cadea de electrodomésticos San Luis, que tamén apostou e aposta polo galego, ou incluso empresas de referencia foráneas a Galicia, non? Que, en un momento dado, a principios do ano 2002, a principios deste século, decidiron apostar polo galego, non? Como El Corte Inglés, Eroski, Alcampo, Lidl, cadeas de alimentación, Microsoft incluso, Google, decidiron desenvolver parte da súa comunicación pública e do seu discurso publicitario en galego. E o fan porque consideran que, evidentemente, iso lles axuda a establecer unha relación moito máis eficaz coa audiencia, non? Houve tamén institucións en Galicia que traballaron para que o galego sexa unha lingua máis utilizada e que para que os propios anunciantes vexan en ela ventaxes e non inconvintes, non? Poderíamos citar o caso da Fundación Galicia Empresa, non? Que desenvolveu algunhas iniciativas deste eido, como xa citaron, pero tamén podemos citar o caso da Mesa pola Normalización Lingüística, que desenvolveu iniciativas como, por exemplo, fomentar o uso da etiquetaxe en galego nos viños ou que os restaurantes puseran os menús en galego, entre outros. Podemos citar o caso do Foro Peinador, que o vemos aquí. O Foro Peinador que fai honra ao galeguista Enrique Peinador desenvolveu accións para tratar de que as empresas galegas utilizaran comercialmente o galego nas súas campañas e o Foro Peinador, como xa se sabe, pues, está integrado por intelectuais e empresarios e políticos galegos que decidiron comprometerse con esta idea, con este proxecto. Incluso os rectores das tres universidades, como vemos nesta foto, decidiron apoiar as iniciativas para a promoción do galego do Foro Peinador. E, ademais de a Mesa, da Fundación, do Foro Peinador, tamén as televisións, a Televisión Española en Galicia e a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, a través dos consellos asesores, institucionalizaron os premios de publicidade en galego que chegaron xa a 20ª edición, onde se distinguen aos anunciantes e as axencias de publicidade que apostaron polo galego, non? Ben, por tanto, podemos decir que a autenticidade e a calidade asociada ao producto galego son dous elementos básicos que deberían aderezar a linguaxe comercial galega, porque creemos que deste xeito reforzan unha imaxe de marca positiva, unha imaxe de marca comprometida coa Galicia, cos valores da súa cultura, que axuda, a súa vez, a diferenciar ese producto a nivel nacional ou internacional, non? Que lle dá autenticidade, non? Como decía o secretario xeral de Política Lingüística, se compramos e adquirimos un viño francés con etiqueta en francés, non por iso vamos a deixar de tomar o viño. É máis, probablemente desearíamos ou desconfiaríamos do viño se ten unha etiqueta en outra lingua que non sexa o francés. Por que un viño francés? Pois o mesmo acontece cos produtos galegos cando saen fora. Non sempre, digamos, é así, non? Pero, en xeral, se non é a lingua, son os seus valores, os valores ao traverso da lingua, non? É a cultura de Galicia a que marca a diferencia, porque non hai outra cultura en Europa, non hai outra cultura no mundo, como é obvio, que teña os valores que ten a cultura galega. E nós temos moitas marcas diferenciais, se trata de aproveitalas, se trata de aproveitalas para facer o sistema productivo galego moito máis atractivo e para conseguir exportar mellor os nosos produtos, non? Por tanto, é imprescindible incrementar este valor engadido creando tamén novos deseños, destacando as súas
senlleiras cualidades, se as teñen, evidentemente, e procurando modernizar os aspectos máis característicos dos nosos referentes culturais cun novo discurso simbólico que apague, que borre os vellos estereotipos e transforme a imaxe de Galicia como país innovador que avanza cara ao futuro reivindicando a súa idiosincrasia non só como elemento identitario, senón, sobre todo, como o mellor xeito de ser visible e atractivo comercialmente. Non? O foro de marcas renombradas españolas que analiza as marcas de diferentes compañías e que analiza tamén, fai tamén estudios sobre a marca España, considera, por exemplo, que a marca España é unha marca que está moi mal posicionada, que está relacionada con varios estilos de vida. Un estilo de vida asociado ao turismo, asociado tamén á alimentación, asociado á moda, asociado ao entretenimento, pero non hai unha definición estratégica da marca España que permite identificala no mercado internacional xunto a outras marcas de país, non? Eu creo que neste senso Galicia pode posicionarse dun xeito estratégico mellor do que o fai a marca España, si por parte dos colectivos implicados, o goberno galego, o sector cultural, as estruturas políticas e os empresarios, non? Pois fan unha aposta por desenvolver un discurso propio, non? Un discurso diferenciado e un discurso que faga da marca Galicia un valor engadido, non? Ben, xa vou ir rematando. Neste contexto, creo que o que mellor se fixo nos últimos anos para promocionar a marca de Galicia, sen dúbida, foi a marca Galicia Calidade, non? Que foi desenvolvida desde a Xunta de Galicia, xuntando a un conxunto de empresas que respondían a determinados parámetros ou a determinados cánones de calidade que respetaban un elenco de medidas, de normas, non? E que serviu para proxectar a idea, asociar a idea de calidade á marca Galicia. E hoxe, en moitos sitios, falar de Galicia é falar de calidade. E esa asociación do concepto de calidade con Galicia se atribúe ou ven a través de os alimentos, a pesca, os produtos asociados ao agro galego, á pesca galega ou tamén a outro tipo de sectores. Non? E eu creo que proxectos como ese son os que deben ser incentivados, non? Con sentido de proxectar nacional e internacionalmente Galicia, utilizando tamén o galego, non? Porque a palabra calidade, ademais, incluso se impuso, non? Se impuso a palabra calidade. Dentro do que é o lema, non? Desta campaña que se fixo con un conxunto de empresas que decidiron apostar por esta idea, non? E vemos, pues, en fin, estas son imaxes de campañas de Galicia Calidade en castelán, en galego, con imaxes que evocan o que é a paisaxe, o que é a cultura, o que son os produtos ou que son os valores de Galicia, non? Aínda que pode, en fin, creer que pode haber outro tipo de elementos que proxecten mellor o que é a calidade galega, non? Pero, bueno, é unha idea que funcionou, que está a funcionar, non? E que está a funcionar porque hai unha relación, non sei se ven, de empresas asociadas aí que utilizan distintas lenguas en función dos mercados nos que difunden os seus produtos, non? Hai empresas que só utilizan o castelán, pero hai empresas que utilizan o castelán, o galego e outros, non? Porque se comercializan internacionalmente e transmiten os valores de Galicia ao traverso da marca Galicia Calidade en outros idiomas, non? Pero vemos que é un proxecto que, de alguna maneira, por sí mismo, representa Galicia, representa a cultura galega e representa os valores de Galicia, non? Máis aló da propia lingua, que tamén é importante, evidentemente, sobre todo si as campañas se fan aquí, non? Porque hai alguna empresa que fai campañas en ámbito autonómico, como é o caso de Mondariz, que só utiliza o castelán, non?
e que quizáis lle iría mellor se utilizara tamén o galego, ou só o galego. Pero, bueno, esas son cousas, digamos, que teñen que ver tamén coa pedagogía que teñen que facer pois, o goberno da Xunta de Galicia, que ten que facer, quizáis, tamén o propio Consello da Cultura Galega e que teñen que facer aqueles organismos que se sintan comprometidos co desenvolvemento da lingua galega no mundo comercial. Non? E dito isto, pois, xa o deixo por aquí, agradecendo a atención de todos. Pero, quería simplemente, para pechar, citar un conxunto de conclusións que me parecen interesantes para radiografiar estas ideas que aquí acabo de transmitir. Unha delas é que estamos nun tempo de cambio, hai unha reestructuración do sector publicitario que se deriva da crise da revolución digital, como xa dixen. Por outro lado, é importante decir que depende de nós, dos galegos, das galegas, depende de Galicia que os produtos galegos, que o seu sistema productivo consiga exportar o seu significado, o verdadeiro significado que eles representan, sempre e cando estén dispostos a diferenciarse por medio dos valores que ten esta cultura. Por outro lado, os anunciantes galegos necesitan investir cada vez máis en publicidade, porque se invisten moi pouco, moi pouco, están moi por debaixo da media nacional, e iso, evidentemente, é un lastre. Insisto na idea que xa citei antes, de que a publicidade non é un gasto, é un investimento. Se se quere medrar, se se quere gañar mercado, hai que investir en publicidade. E hai que apostar polas asencias galegas. Hai moitos anunciantes galegos que contratan asencias de fora, o que, digamos, algo pues, suscita falta de confianza. ¿No? Non sei exactamente, habría que hacer un análise de por qué hai anunciantes que contratan galegos que contratan asencias foráneas, pero o certo é que en Galicia neste momento hai excelentes asencias publicitarias. ¿No? Ademais do caso de Babconde, está referido, hai outras moitas que ofrecen un discurso, poden ofrecer técnicas no discurso creativo de gran eficacia comercial, como xa demostraron campañas de varios anunciantes. ¿No? Por outro lado, incrementouse moitísimo o número de asencias publicitarias galegas desde finais dos anos 90 até hoxe, duplicouse o número de asencias. Lembremos que actualmente hai 132 asencias publicitarias e probablemente iso teña que ver tamén coa existencia da Facultade de Ciencias Sociais e da Comunicación, onde se imparte o grado en Publicidade e Relacións Públicas. As sucesivas promocións de alumnos pois, fixeron que moitos deles acabaran por, temos datos diso, non? Que acabaran por crear asencias publicitarias en diferentes concellos. Hai, por tanto, unha maior calidade creativa nestas campañas e moitas delas foron premiadas a nivel nacional e internacional, como xa se dixo. É incuestionable a eficacia do galego, porque senón, evidentemente, non se comprende porque os que veñen apostando polo galego siguen apostando polo galego nas súas campañas, como é o caso de Gadis e outras, non? E é imprescindible, iso sí, é imprescindible un maior compromiso institucional para estimular o uso dos valores culturais galegos. E aí intervén, obviamente, a Xunta de Galicia, a propia Secretaría Xeral de Política e Lingüística, ten o seu papel, claro, sen dúbida, papel pedagóxico, pero un papel tamén, digamos, de medidas políticas. E finalmente, como xa decía antes, para pechar, o clúster de Galicia Calidade foi unha excelente iniciativa, pero non é suficiente. A marca Galicia precisa dun esforzo colectivo, tanto político como empresarial. E nada máis. Agora sí, moitas grazas. Felicítote, creo que te agradecemos a exposición, esa análise completa que nos fixeches. Eu creo que con dúas partes ben diferenciadas de aspectos, unha primeira parte de aspectos objetivos, con moitos datos de estado actual e da súa evolución, que además eu desconhecía moitos deles, eu creo que para mí resultou moi ilustrativa e interesante. E despois unha segunda parte onde introduciches os elementos ou factores de carácter psicolóxico, emocional, de compromiso, que efectivamente non son independentes o tema que nos ocupa esta tarde. Non sei se hai algunha pregunta relacionada coa exposición de Alberto que queran facer. Pois entón facemos un descansinho de 5 minutos e enseguida volvemos coa seguinte mesa.
Gracias, Oscar. Gracias, gracias a ti, Paulino. Y dende ese momento foi evolucionando moito máis. Hoxe en día tenemos grandes compañías de publicidade en Galicia, incluso unha delas moi recoñecida como é BAP Conde, cuyo presidente, que é Miguel Conde, din outro día en unha reunión que tivemos unha frase que sorprendeume, porque él ten a opinión de que cabe perfectamente en a publicidade o castrapo, pero non o castrapo dende o punto de vista de desafiar as consideraciones académicas, sino dende o punto de vista de que é un rexistro lingüístico máis que podemos utilizar na publicidade. Si falamos da nosa fundación, a Fundación Galicia Empresa, nos en 1995 participamos nunha campaña de publicidade da Radio Galega da Televisión de Galicia, na cual fixemos varios spots, todos eles feitos con imaxes de arquivo. Lembramos especialmente unha que din o seguinte: en alemán mercamos perfección, en inglés mercamos clasicismo, en francés mercamos elegancia e sofisticación, en italiano mercamos diseño, en galego vendemos calidade, e a nosa lingua é a mellor marca de confianza. En fin, que vemos que temos feitas algunhas cousas que nos últimos anos a publicidade ha variado mucho, moito en positivo, e que se fai moita máis publicidade en galego que o que se fixo nos anos da época do franquismo. Por outra parte, para pechar, quero agradecer á Consellería a oportunidade que nos dio de poder participar nestas xornadas, por suposto ao seu presidente Ramón Villares, tamén a Xosé López e a Rosa Añeiros, por a súa participación en que todo isto se sea posible hoxe, e espero que teñan
mucha productividade estas xornadas. Moitas gracias. A nos, en que predominaban os anuncios en galego, para todo tipo de cousas, e nese caso era los anuncios en castelán eran a excepción, vale? Sin embargo, antes un pouco máis adiante empezou a predominar a publicidade en galego e a publicidade en galego era moi testimonial, como podemos ver en unha revista dos anos 1930-1933 chamada Galiza, que se publicaba en Montoñedo. Tamén, si facemos un pouco de zoom a como era fora de nuestras fronteiras a publicidade en galego, é prácticamente unha curiosidade encontrar algo. Fixemos un pequeno traballo vendo en América, que é onde temos e temos moitos emigrantes, facendo un zoom sobre Uruguai, Argentina, Venezuela e Cuba, vemos que non hai prácticamente nada en galego, que é normal por outra parte, pero sin embargo antes sí que hai algunhas cosas moi curiosas. Por exemplo, en na revista 1912 que chamase Alborada en Habana, dirixida por Roberto Blanco Torres, tiñamos un anuncio dun importador de Ribeiro que tiña o seguinte texto: recomiendo a los gallegos que si quieren tomar bo viño da nosa terra, prueben. Temos outros exemplos moi claros tamén o mismo director en outro medio, que era La Tierra Gallega, que era outro anuncio dun importador galego de vinos que tiña un texto parecido: cando sienta usted morriña, visite esta casa. El recuerdo de la tierra se hace grato y reidor con los productos legítimos del Chan. Temos outros moitos máis, outros pequenos máis, ejemplos máis de sobre todo relacionados con el sector vitivinícola, que debe ser que era el que máis repercusión e máis exportaciones tenía en esos momentos hacia aquellos territorios. En conclusión, el galego funcionaba como un método de confianza, como un código de confianza. Si vamos un pouco a un lado de dos publicistas, damos un pouco para atrás, posiblemente o primer publicista que de xeito internacional tivo repercusión foi o anuncio de Cinzano, aquel diseño gráfico que fixo Luis Seoane en 1950, que foi o fruto de unha preocupación que tiñamos tanto o Consello como os empresarios da Fundación no seu momento por el uso do gallego e a normalización lingüística en sí mesma. O que vimos en aquel momento é que os empresarios en sí mesmos non tiñamos ninguna contraindicación ao uso de galego, pero que en as capas siguientes das compañías sí que existía cierta reticencia sin ter motivo alguno. Entón, para nos era moi importante botar unha man do punto de vista de empresario galego en lo que era a normalización lingüística. Visto que ha pasado nestes tempos, vimos que a publicidade era como un rostro visible de la normalización lingüística. Entón, era moi importante que esa visibilidade tivera a máxima repercusión posible. Entón, hoxe, o que veremos nesta xornada é cal ha sido a evolución da publicidade en galego, que, como poderemos comprobar, ha ido introduciéndose dun xeito moi natural, sin que percole, sin que nos demos cuenta de que hemos pasado dunha época en que non tiñamos publicidade en galego a que a publicidade en galego é tan normal que non nos damos cuenta que estamos percibiendo información en galego. Pero se vamos un pouco a facer historia da publicidade en galego, podemos remontarnos incluso ao finais do século XIX e primeiros do século XX e veremos que temos claros exemplos de que ya facíamos publicidade en galego. Temos, por exemplo, unha revista, falando de revistas ou publicacións, en Lugo, en 1889, fai moito tempo, así tanto como algunas das normas legais que hoxe temos en vigor, en unha revista chamada A Monteira, facíase publicidade en galego ampliamente para todo tipo de productos: ferretería, sombrería, barbería, todo. O mesmo ocurría a primeiros do século en outra revista chamada A Nosa Terra,
que incluso engadía dibuixos de Castelao na propia revista. Temos moito máis exemplos, por exemplo, a revista Ben, boas tardes. Gracias por estar aquí en esta xornada sobre a publicidade en galego. Imos comezar, por tanto, benvidos a todos e a todas. Ten a palabra o presidente da Fundación Galicia Empresa, Juan Manuel. Sí. Boas tardes. Como din, vamos a falar hoxe do que ha sido a progresión da publicidade en galego nos últimos casi 20 anos, falamos hai uns minutos. Entón, isto é a continuidade de diversas accións que tiveron lugar fai moito tempo, promovidas polo Consello da Cultura, con a nosa colaboración en uns casos, como foi o libro Vender en Galego, que é un libro de fai 17 anos neste caso.